Bueno, pues chegamos ao final desta viaxe. Última estación. Antes de despedirnos, quero primeiro dar as gracias a vos por acompañarnos e compartir aquí este concerto. É o primeiro concerto que damos con esta formación, con esta banda, non? Entón, para nós era importante que estiveredes con nós. Creo que podemos botarnos as gracias por eso. Tamén quero dar as gracias, pois teño que facelo neste día que é o primeiro, non? Quero dar as gracias a Nordesía, porque se non fora polo apoio deles tampouco estaríamos aquí. Tamén quero dar as gracias ao Concello e a xente que organizou o 4x4, todos os responsables, porque ao final os proxectos nacen aquí é onde necesitan un impulso inicial para logo ter pernas para andar polo mundo. Así que gracias a todos eles e nos despedimos con o noso son. Cada día, por tu mata la pena con el son.
la banda silvestre.